A Asociación de Jóvenes Empresarios de Pontevedra volverá a premiar aos mellores empresarios mozos da súa provincia. Neste 2019 celebrarán a 24ª edición dos seus galardóns. O obxectivo é apoiar, potenciar e difundir a iniciativa dos empresarios menores de 41 anos. O premio divídese en dúas categorías principais dependendo de si a empresa ten máis de 2 anos ou menos. El premio Joven Empresario del Año está dotado de un cheque de 500 euros, de una nave en el polígono industrial de Barromeis, según necesidades, un ordenador HP y un cheque de 6.000 euros para formación en la Galicia Business School. Además, tendría gratuita un año de afiliación a nuestra asociación para que conozcan un poco cómo trabajamos. También el Joven Emprendedor del Año está dotado también de un cheque de 500 euros, un alojamiento gratuito durante un año en los viveros del consorcio de la zona franca de Vigo, un ordenador HP, un cheque de 6.000 euros en formación en la Galicia Business School y un año de afiliación gratuita en la asociación. AJE tamén entregará tres accésits como recoñecemento á innovación, á creación de emprego e á responsabilidade empresarial. Tenemos tres accésit: innovación, creación de empleo y responsabilidad social empresarial. En los tres accésit damos un iPad, un cheque de 2.000 euros en formación para la Galicia Business School, 6 meses de afiliación gratuita a la asociación y, bueno, una escultura conmemorativa para el evento. Está en los tres accésit. A presentación tivo lugar en Caldas. O alcalde da vila felicitou á asociación por contribuír a potenciar o asociacionismo e a poñer en valor a actividade empresarial. Que contribuye a potenciar el asociacionismo, pero tamén que contribuye a poner en valor la actividad empresarial y o la actividad emprendedora, ¿no? Que, como muy bien hacéis en el premio, diferenciáis una cosa de la otra, que aunque están obviamente ligadas, inicialmente no son la misma cosa. Y bueno, que los que os acordéis y que pongáis en valor esto es en realidad poner en valor nuestra tierra. Os gañadores coñeceranse na gala que terá lugar o 31 de outubro no Pazo da Cultura de Pontevedra. Ademais destes premios, entregarase outro honorífico a un empresario da provincia que revelarán o propio día.